Os mariscadores de Noia deberán agardar para volver ao traballo tras unha campaña marcada pola caída das vendas, a escaseza de bivalvo e os continuos peches por mor da toxina. Os profesionais tiñan xa ganas de volver novamente aos areais, aínda que de momento non será posible. A apertura das comportas da presa do Tambre ante o exceso de caudal provinte das chuvias das últimas semanas está a provocar un gran aporte de auga doce nas autorizacións da confraría. Tras as últimas medicións da salinidade, o Pósito optou por retrasar en principio 15 días a reapertura da campaña prevista inicialmente para o 1 de febreiro. O motivo é que o bivalvo se atopa moi debilitado e no caso de iniciar a actividade pode darse unha alta mortaldade. Pero non só esta situación está detrás do retraso na reapertura. Dende a confraría constataron que existe moi pouca demanda no mercado, motivada especialmente polo peche da hostalería. Así as cousas, os preto de 1.500 profesionais que viven do marisco en Noia permanecen á espera de saber cando volverán á actividade para retomar unha campaña que ata o mes de decembro supuxo unha facturación de case a metade ca no anterior exercicio.